Bueno, empezamos. Bueno, pois, bons días. Acabamos de rematar o Consello Extraordinario de aprobación dos orzamentos da Comunidade Autónoma, orzamento da Xunta de Galicia, para o ano 2023 e tamén foi aprobado o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que acompañan, coñecida como Lei de Acompañamento. Será o Consello de Facenda o encargado de bullar polo miúdo e dar explicacións máis concretas do contido dos orzamentos, como todos os anos, pero me gustaría introducir brevemente o que, na opinión do Goberno da Xunta de Galicia, significan estas contas públicas e os seus obxectivos fundamentais. Bueno, está claro que nun contexto económico con tantas sombras como actual, esas administracións, cando debemos adquirir un compromiso reforzado, e este compromiso se adquire a través dos orzamentos, ademais, coa obrigación, agora máis que nunca, de axudar a xente, as empresas que afronten dificultades e intentar un reparto tamén das cargas xusto e equitativo. Tanto, como decía, para todo isto, o principal instrumento que temos son os orzamentos da Comunidade Autónoma que acabamos de aprobar e que levan, ademais, un tempo xa longo de preparación, a súa elaboración. Levamos desde principios de verán, partindo, ademais, da experiencia acumulada de todos estes anos, da aprobación de orzamentos en tempo e forma, sempre se aprobaron de acordo cos prazos establecidos pola lei. Tendo en conta tamén para a súa elaboración, durante estes meses analizamos moitos medidores económicos e prevendo, iso nos permite prever todos os retos específicos que vai haber no ano 2023. Galicia convértese nunha das primeiras, se non a primeira comunidade autónoma en aprobar os seus orzamentos, por tanto, isto fala outra vez da estabilidade política, a estabilidade institucional que permite ter o instrumento fundamental para desenvolver as políticas públicas aprobado, ou polo menos, aprobado hoxe no Consello da Xunta, empezará a súa tramitación parlamentaria e entrará en vigor, como todos os anos, insisto, o 1 de xaneiro do ano 2023. Vimos de dar luz verde ás contas públicas máis elevadas da historia da Xunta de Galicia. Un investimento total de 12.620 millóns de euros. O anunciábamos no seu momento, cando se aprobou o teito de gasto, aproveitamos ao máximo o noso teito de gasto, por iso esa cifra histórica de 12.260 millóns de euros. Crecen os orzamentos nun 8,5% respecto ao ano 2022, son casi 1.000 millóns de euros máis para atender as prioridades de Galicia. É certo tamén que hai unha serie de obrigas que ahora detallará o Consello de Facenda que disminuyen unha parte significativa esta cantidade de casi 1.000 millóns de euros, derivados de aumentos no capítulo 1, intereses da débeda, todo iso lle explicará o Consello de Facenda, pero, en definitiva, os números son que o aumento é un 8,5% e 12.620 millóns de euros. Cinco grandes eixos, cinco grandes liñas de actuación. A primeira, reforzo dos servizos públicos, é unha constante de todos os orzamentos que se veñen aprobando nestes últimos anos. Loita contra a inflación, este ano máis justificado que nunca, axudar as familias, as empresas a combater a alza de prezos. Apoios específicos ante a situación enerxética, ante os aumentos dos custes enerxéticos a través de medidas de aforro, de eficiencia e de fondos para afrontar o incremento das facturas, aqueles que máis necesiten este apoio. Dinamización económica, no que o crecemento se ralentiza, por lo tanto, medidas de estímulo ás empresas para intentar que esta ralentización sexa o mínima posible, e tamén protección do medio natural. Facemos un especial esforzo en prevención de lumes e de episodios de seca. Trátase, polo tanto, de uns orzamentos diseñados, como decía ao principio, para proteger a Galicia ante as incertezas que, sen unha dúbida, imos afrontar no ano 2023. Con máis gasto social, 9.368 millóns de euros, reforzan a sanidade, a educación, os servizos sociais, as políticas de promoción do emprego. Son 709 millóns de euros máis que no ano 2022, dedicados a gasto social. Máis investimento para impulso económico, 2.772 millóns de euros destinados a reforzar a estrutura productiva de Galicia, son 217 millóns de euros máis que no ano 2022, e menos débeda. Lógicamente, nun ano complicado, o que temos que intentar é endebedarnos o mínimo posible e intentar que os cartos vayan a sectores, sexan os máis productivos posibles. Por lo tanto, imos reducir a metade as liñas de crédito, o endebedamento
da Xunta de Galicia. Pasamos de 415 millóns a 181 nestes orzamentos para o ano 2023. E tamén menos impostos, 128 millóns de euros que permanecerán no peto dos galegos gracias ás novas medidas fiscais, engadidas a todas as medidas fiscais que se viñan aprobando en exercicios anteriores. De onde salen estes 128 millóns? O primeiro, desconto nos 3 primeiros tramos do IRPF para restar as consecuencias de inflación, que xa anunciamos nese momento vai ter efectos retroactivos e, por lo tanto, se aplica dende 1 de xaneiro de 2022 e se notará na declaración do ano 2023, a rebaixa do tramo máis baixo do imposto sobre a renda e a equiparación a efectos fiscais das familias con 2 fillos ás familias numerosas. Eso supón unha deducción de 250 euros no IRPF, que, se foran familias de 3 fillos, serían 500 euros. En fin, eso iría subindo todo. En total, 128 millóns de euros adicionais aos aforros fiscais que xa se producen con outras medidas de anos anteriores. En definitiva, Galicia consolídase como a comunidade de referencia, ou polo menos eso pretendemos, en prudencia financiera, precisamente cando máis se necesita esta prudencia. Prudencia para continuar na estela que nos converteu na comunidade que menos se endebedou durante a crise, e, por lo tanto, queremos seguir facendo isto agora, máis agora que haberá que dedicar unha parte importante ao servizo a deuda, os intereses que haxa que pagar, non ter unha débeda excesiva, ser a comunidade que menos se endebedou, se vai notar agora tamén moito agora de afrontar estes intereses que subiron significativamente, como vostedes saben. Prudencia financiera tamén para reforzar a protección para axudar as familias e as empresas. Insisto, nun momento, sen unha dúbida, estamos vendo xa, os indicadores o están demostrando, van a necesitar, a economía se está ralentizando e, polo tanto, son moi importantes eses estímulos. E tamén, finalmente, prudencia financiera para ter máis investimento, mellores servizos públicos e menos impostos nas cifras que lles daba antes, que lles suministraba antes. Isto é posible, facelo toda vez, estes orzamentos o consiguen, e, polo tanto, aprobados hoxe no Consello da Xunta de Galicia, empezan a súa tramitación parlamentaria e o 1 de xaneiro de 2023 estarán preparados para afrontar os retos que se presentan a Galicia. Doi a palabra ahora ao Consello de Facenda para que explique máis polo miúdo o contido destes orzamentos. Moitas gracias. Bueno, hola, moi bo día a todos. Grazas, presidente. Bos días. Como dicía o presidente, vimos de aprobar hoxe o anteproxecto de Lei de Orzamentos para o ano 23 e o proxecto de Lei de Medidas Fiscais e Administrativas que o acompaña. Se me permiten a licencia, querería comenzar a miña exposición agradecendo ao meu equipo de orzamentos o traballo insente destes últimas semanas, nun exercicio de orzamentación que foi moi compreso porque tiñamos ben clara a estrategia, como puso de manifesto na súa comparecencia no Parlamento o presidente, sí que tamén é certo que os microdatos para elaborar os orzamentos estiveron mudando cada semana ata o día de hoxe. O segundo tema que querería salientar é que, e ainda que non sexa unha novidade, quero comenzar destacando que o Goberno galego presenta unha vez máis en tempo e forma os seus orzamentos. E isto se ven sempre é importante nesta conxuntura tan incerta, o é máis importante é o que pode facer que sexa realmente útil a labor de goberno, que os orzamentos se presenten a tempo e que entren en vigor o vindeiro 1 de xaneiro. Galicia contará para o ano 23, como se dicía antes, cos maiores recursos da súa historia, máis de 12.600 millóns de euros, en concreto 12.620 millóns de euros. Non só esgotamos o teito de gastos, senón que engadimos 21 millóns de euros máis de ingresos finalistas que se achegaron ao orzamento logo de aprobar o teito de gasto pola celebración das conseguintes conferencias sectoriais. De pouco serviría ter estes recursos adicionais, un 8,5% máis que este ano, se non tivésemos claro como distribuílos entre as múltiples obrigas que temos que atender, porque tamén son moitas as exigencias e necesidades.
Por iso priorizamos as medidas de apoio ás rendas medias e baixas. E para iso tamén establecemos xa dende ben preto un plan de priorización asignativa en torno a 5 liñas. A primeira, reforzar as axudas ás familias e ás persoas. A segunda, fortalecer un ano máis a sanidade, a educación e as políticas sociais. A terceira, apostar polo fomento do aforro e da eficiencia enerxética no contexto actual. A cuarta, protexer o medio ambiente con actuacións para facer fronte á seca e ao cambio climático nun dos anos máis secos dende que existen estadísticas. E a última, dinamizar a economía nun intre de ralentización por esta alta incerteza que estamos a vivir. Cunhas contas, como se acaba de dicir tamén, co maior gasto social da historia, con novas rebaixas de impostos, cun endeudamento controlado, enmarcadas no Plan Estratégico 2030 que é o noso vieiro, a nosa guía ata ese ano para converser en renda per cápita, como saben, co resto das comunidades autónomas. Cun conxunto de medidas de impulso que reforzan as 5 liñas prioritarias de actuación con máis de 500 millóns de euros adicionais. Porque estes orzamentos son o impulso que Galicia necesita nestes momentos. Tamén aprobamos o proxecto de Lei de Medidas Administrativas e Tributarias que acompañan aos orzamentos, que inclúe as novas rebaixas de impostos que complementan e reforzan as xa vixentes. Se queremos que un orzamento sexa útil e crible, ten que estar baseado, como non pode ser de outro xeito, nunhas previsións prudentes e realistas, previsións macroeconómicas. Por tanto, tal e como facemos cada ano, o Goberno galego presenta un cadro macroeconómico realista e prudente, en base ás estimacións do noso Instituto Galego de Estadística, das que nos fiamos e a partir das cales elaboramos estas contas. Logo de que a economía galega teña experimentado un mellor comportamento que a media de España dende o inicio da pandemia, a previsión é que este ano o crecemento do PIB sexa do 3,6%, ralentizándose as previsións de crecementos dende o último dato. Isto debido basicamente ao endurecemento das condicións da política monetaria nos Estados Unidos, que levou un incremento de interese, unha apreciación do dólar frente ao euro e un aumento do prezo das materias primas, por tanto. E, por outra parte, un endurecemento tamén da política do Banco Central Europeo, da política monetaria, para controlar o incremento dos prezos, que tamén está a ter efectos na dinamización económica. Este avance, sumado ao 5,2% de 2021 e a estimación do 1,7% para o vindeiro ano 2023, permitirá que Galicia recupere xa a principios do vindeiro ano a riqueza prepandemia antes que a media de España. O crecemento, como podemos ollar no cadro macroeconómico para 2023, estará apoiado principalmente nos orzamentos da comunidade autónoma, xa que son os factores de impulso da demanda interna, en particular o consumo público e o investimento, os que impulsarán o crecemento para o vindeiro ano e, pola contra, o que diminuirá o seu apoio ao crecemento será o sector exterior. Por tanto, salientar en especial o crecemento tamén da formación bruta de capital, en concreto un 4,1%, do que boa parte se debe ao investimento da comunidade autónoma e tamén o consumo público. Por outra banda, como dicía, malla que a achega do sector exterior diminúe sensiblemente, tamén medrarán as exportacións que prevemos que aumenten en máis dun 2,1% por riba do incremento agardado para as importacións. No que atinxe o mercado de traballo, igualmente, tras a brusca caída pola pandemia, poderemos encadear 3 exercicios seguidos de creación de emprego. Isto permitirá rebaixar a taxa de paro ata o 10% de media no ano 23 e, por tanto, pechar os últimos trimestres do ano por debaixo dun paro de 2 díxitos, algo que non acontecía dende o período 2007-2008. Para o vindeiro ano 2023, o sector público autonómico será o soporte do crecemento e da creación de emprego, como dicía antes. A credibilidade e a prudencia deste cadro macroeconómico están avalados, como tamén usualmente fai a Xunta de Galicia, pola IREF, co seu correspondente informe que as estima como factibles. E como cun gráfico se pode apreciar máis claramente o que acabo de dicir, este é o mellor comportamento que podemos ver da economía galega respecto á media nacional. Dende a pandemia, permitirá a Galicia recuperar, como dicen, xa a comezos do 23, a riqueza que tiña antes da crise sanitaria. Como é tamén tradicional debido á estrutura económica de Galicia, como saben, sempre nas épocas de valle do ciclo, Galicia amósase máis resistente, o decrecemento é menor e tamén
o rebote é máis moderado, pero aínda así levamos case un ano de ventaxa de recuperación no crecemento económico. O faremos, por tanto, antes que a media nacional, como dicía, casi un ano antes. A outra apreciación que se constata é como a previsión do PIB de Galicia entra dentro das estimacións que todos os organismos especializados públicos e privados están a facer estes días nunha banda máis prudente dentro dos posibles escenarios, como podemos ver na parte inferior da transparencia ou da páxina do PowerPoint, perdón. Tamén recollemos como referencia un pouco, porque sempre o é, a previsión de crecemento macroeconómico do Ministerio de Facenda, que está no punto vermello un pouco máis adiantado que neste rango. Por tanto, previsións realistas, pero tamén ambiciosas, porque dentro do rango nos movemos na parte superior. Se collemos un período máis amplo, vemos como a tendencia é moito mellor en Galicia que na media. En termos de PIB per cápita, que é o que reflicte esta diapositiva, a riqueza por habitante podemos ollar como o crecemento de Galicia dende o ano 2008 é máis do doble que a media de España. É dicir, o avance de Galicia é dun 12% e o conxunto de España en incremento de PIB per cápita dende 2008 é dun 5,7%. Ademais, este avance maior posibilita unha maior converxencia de Galicia en términos de PIB per cápita, moi importante neste período, de 5,3 puntos, ata situarnos preto do 93% da media española. E se falamos do descenso do paro, os datos tampouco son malos para a nosa comunidade autónoma. Entre xaneiro de 2020, data de inicio da pandemia, a setembro de 2022, prácticamente hoxe, 23.646 galegos registrados como parados atoparon un emprego. Dende o punto de vista comparativo, apréciase que mentres o descenso do paro en Galicia neste período foi do 14,1%, no conxunto de España quedou nun 9,6%. E se temos en conta a evolución da taxa de paro, vemos que sigue unha senda descendente dende o ano 20, ano que incrementou polos efectos da pandemia, cando estaba no 12%. Cunha reducción de 2 puntos para o vindeiro exercicio, como decía, prevista para o vindeiro exercicio, cunha media do 10% no ano e coa previsión de caer por debaixo dos dous díxitos a finais de ano. Vexamos agora que xa temos asentado o cadro macroeconómico que fundamenta as contas públicas do vindeiro ano pola dos ingresos e dos gastos. Pola banda dos ingresos, para 2023 hai unha importante suba dos ingresos non financeiros, en concreto dun 11% que prácticamente suman 12.500 millóns de euros. Esta importante suba está fundamentada na boa marcha da recadación tributaria no que atinse aos tributos cedidos á comunidade autónoma, é dicir, a parte do IRPF e do IBE, especialmente que pagan os galegos e que financia o sistema de financiamento autonómico. E como temas a salientar, tamén podemos ollar o capítulo 3, que reflicte prácticamente a conselación das tasas para o vindeiro ano como medida de alivio para as familias e empresas nesta conxuntura de alta inflación. É unha das medidas que se recollerán nestas contas públicas. Mentres que as transferencias correntes non reflicten o verdadeiro incremento de recursos, pois estamos comparando o exercicio 22, que, como saben, recollían dous incrementos extraordinarios. En primeiro lugar, a sentencia pola mensualidade do IBE de 2017, que abranguía 211 millóns de euros, e a compensación da liquidación negativa do ano 20, que importaba 368 millóns de euros. Por tanto, a comparativa, a variación certamente cativa, pois non é realista porque habería que descontar estes dous efectos. Consecuencia destes ingresos tamén é a evolución do endebedamento. O endebedamento sigue unha senda de responsabilidade, unha senda que practica este goberno non só para este ano, senón que levamos 14 anos nesta senda de responsabilidade e que ten efectos moi positivos para os galegos de hoxe e tamén para as vindeiras xeracións. Obviamente ten medrado segundo as necesidades de cada momento, pero sempre de xeito controlado. Datos que sirven para ilustrar o noso modelo son os que podemos ollar no seguinte gráfico. Galicia é a comunidade autónoma que menos endebedou dende 2008. Pasamos de estar entre as comunidades autónomas que estaban endebedadas por enriba da media
a ser a terceira de réxime común menos endevedada. A nosa ratio débeda-PIB estaba por riba da media, como dicía, en 2008 e a finais do 21 é 7,4 puntos inferior á media. E isto ten como resultado que evitamos endevedar a Comunidade Autónoma en 6.118 millóns de euros, a Comunidade Autónoma e a todos os galegos. Para facernos unha idea da importancia desta cifra, é case a metade de todo o orzamento para o vindeiro ano. E que tamén que cada galego debe 2.274 euros menos que a media que debeda un residente en calquera outra comunidade autónoma. E para seguir mantendo o control da débeda no 23, reducimos, como se acaba de dicir o presidente, en máis da metade o recurso ao endebedamento, de 415 millóns de euros a 181 millóns de euros. Seguimos tamén con o noso modelo fiscal previsible, con rebaixas tributarias que priorizan cada ano máis as rendas medias e baixas, que atenden de xeito preferente a unha serie de colectivos priorizados como os mozos menores de 36 anos, as familias numerosas, as persoas con discapacidade e outros colectivos desfavorecidos, entre os que se atopan, por exemplo, as vítimas de violencia de xénero. Galicia é a comunidade autónoma con mellor tratamento fiscal no imposto de sucesións, como ben saben. O 99,9% das herdanzas entre familiares directos non tributan. Máis de 675.000 beneficiarios dende o ano 2016. Aos que temos que engadir máis de 9.000 beneficiarios de mellor tratamento fiscal en herdanzas entre irmáns. Galicia implantou un programa pioneiro en España, Impostos Cero no Rural, no que refería aos nosos tributos, favorecendo os galegos que queran vivir no rural e que queran vivir do rural. Máis de 136.000 beneficiarios tamén dende 2016. E este ano incorporamos novas rebaixas fiscais. Para 2023, tamén de forma retroactiva, é dicir, que terán vixencia xa cando se presente a declaración deste ano, aprobamos unha serie de medidas de alivio fiscal e de fomento da competitividade para axudar a mitigar os efectos da alza dos prezos. Deflactamos con carácter retroactivo a 1 de xaneiro de 2022 os 3 primeiros tramos do IRPF, beneficiando de forma especial as rendas medias e baixas. Rebaixamos por cuarta vez en 9 anos o IRPF, en particular o tramo máis baixo das rendas máis modestas, que pasarán de tributar cun tipo marxinal do 9,4% ao 9%. En total de media, cada galego aforrará 476 euros en relación ao ano 2009. E Galicia é a segunda comunidade autónoma co tipo medio efectivo máis baixo para os 3 primeiros tramos do imposto sobre a renta, os de menores de 35.000 euros, onde se atopan, por certo, o 88% dos contribuintes. Equiparamos a efectos fiscais as familias con 2 fillos e as familias numerosas, cunha deducción de 250 euros no IRPF. E duplicamos a deducción para os de 3 fillos, que deduciránse na cota a partir da entrada en vigor desta norma, desta rebaixa fiscal de 500 euros, o que beneficiará a máis de 187.000 familias. E a partir de 3 fillos incrementaremos a deducción en 250 euros adicionais para cada fillo a maiores. No que refire ao sistema de financiamento, principal partida agregada dos nosos ingresos é a partida máis importante, como saben, dos ingresos da comunidade autónoma e ascenden a 9.402 millóns de euros, o que representa un incremento dun 17,6% respecto ao importe calculado para 2022. E aquí compre salientar dous evolucións que explican este forte incremento. En primeiro lugar, como dixen antes, o forte crecemento da recaudación prevista por IRPF e por IBE para o ano 23. En segundo lugar, que vimos dun ano cunha liquidación negativa de menos 368 millóns de euros, como se pode ollar tamén no cadro, e que pasará a ter unha forte liquidación positiva de 698 millóns de euros. No cadro tamén recollemos a chega extraordinaria do Ministerio de Facenda para compensar esta liquidación negativa para facer as magnitudes comparables. Esta evolución tamén pode explicar dúas cousas no que refiren ao sistema de financiamento, que, como sempre dixo a comunidade autónoma, as liquidacións negativas poden compensarse para preservar o funcionamento dos servicios públicos fundamentais, como se fixo o ano pasado e non pasou nada. En segundo lugar,
que a forte liquidación positiva deste ano nos está a indicar que no ano 21, quizáis, as estimacións do Ministerio de Facenda foron excesivamente curtas nun intre no que se precisaba fondos adicionais fortes para sair con forza da crise pandémica. Por eso temos unha liquidación non positiva, moi positiva, porque a media das liquidacións, como poden ver, normais, por entendernos, anda entre os 300 e os 400 millóns de euros. E a liquidación que obtenemos este ano é de case 700 millóns de euros. Comparación co teito de gasto, pois, como acabo de indicar, o teito de gasto que presentamos a finais de xullo, como sabemos tamén facer, era de 12.620 millóns de euros e este é superior en 21 millóns de euros por un doble efecto, ¿no? Un efecto de determinadas partidas que pasan ao capítulo 1 e que minoran as necesidades de financiamento en 8 millóns, a capítulo 8, perdón, de créditos a activos financeiros, créditos a terceiros, que pasa a ser de 181 millóns de euros e polo incremento, tal e como permite o artigo 12.2 da Lei de Disciplina Orzamentaria, de determinadas partidas vencelladas ao mecanismo de recuperación e resiliencia que se repartiron no pasado mes de setembro e que se incorporan agora aos orzamentos. Con estes novos ingresos, que non coñecíamos no intre de elaboración do teito de gasto, o orzamento para 2023 se eleva ata estes 12.620 millóns de euros que, como saben, son de gasto non financeiro, é dicir, todo o gasto orzamentario agas os capítulos 8 e 9, que son as contas financeiras, os créditos e os préstamos. Pasando ao apartado de gasto, todos estes recursos que teníamos ata agora pues, sirven para financiar as necesidades que terá a Comunidade Autónoma para o vindeiro exercicio. Tamén nesta diapositiva podemos ollar cal é a evolución sempre positiva do ano 20 dos recursos globais da Comunidade Autónoma no que refire ao gasto non financeiro, pero tamén que quisemos salientar a componente importante de fondos extraordinarios que vemos tindo dende o ano 20, dende o ano do COVID, é que estes últimos 4 orzamentos foron orzamentos e anos moi convulsos, como ben saben. E toda esta senda, pois, recollemos aquí as nosas contas autonómicas, pois, é unha mezcla de fondos ordinarios e extraordinarios, pero a parte ordinaria realmente é a parte azul, a parte consolidable, digámoslo así. Pasando a este apartado, como dicía antes, disponemos de 12.620 millóns de euros, que son casi 1.000 millóns máis que o presente exercicio, en concreto 993 millóns de euros. O que resulta interesante é que os fondos extraordinarios son case a metade que os do ano pasado. E prácticamente tamén son 2.500 millóns de euros máis que no ano 20. Se atendemos a unha breve descripción pola natureza do gasto, temos o capítulo 1, gastos de persoal, que medra un 6,1%. Non só pola aplicación dos acordos da Mesa Xeral de persoal tomados polo Ministerio de Facenda cos asentes sociais para os empregados públicos, senón que tamén se recollen aquí algúns incrementos de persoal como determinados reforzos en atención primaria, en sanidade, e tamén o froito dos acordos retributivos autonómicos pactados. Achegámonos, por tanto, aos 4.600 millóns de euros para gastos de persoal. Compre lembrar que este é un capítulo fundamental para os orzamentos autonómicos porque a comunidade autónoma é unha comunidade que ten unhas competencias moi fortes en sanidade, educación e política social que, como ben saben, son eidos intensivos en persoal, ¿no? E, por tanto, é un dos principais capítulos das nosas contas de gasto que, como ven, absorben 266 millóns do total de 993 millóns que incrementa o orzamento consolidado para o vindeiro exercicio. O capítulo 2 medra tamén de xeito forte, non estamos acostumados a este incremento, o gasto en bens e servizos, por un doble motivo. Fundamentalmente polo reforzo en partidas sanitarias e sociais, pero tamén porque nós tamén temos que sufrir o incremento dos prezos e tamén nos incrementaron con forza o incremento dos prezos da enerxía e dos combustibles nos diferentes servizos públicos que presta a comunidade autónoma. De aí ese forte incremento do capítulo 1 tamén para garantir unha prestación dos servizos públicos coa citada calidade. E o capítulo 3 tamén indica o que acabo de describir antes na realidade macroeconómica e de endurecemento da política monetaria.
Nosotros tamén somos destinatarios desa subida de tipos de interés, dese endurecemento da política monetaria, e, malla que se estivo facendo unha labor durante estes bos anos monetarios de racionalización da carteira de débeda, ampliando os prazos e mudando a tipo fixo baixo, estes anos de tipos baixos, a estrutura da débeda pública autonómica, as amortizacións de débeda deben financiarse cos novos tipos superiores máis caros e, por tanto, aumenta tamén o gasto en intereses por vez primeira dende varios anos. O máis importante é que tan só representan un 0,87% do gasto non financeiro, grazas a estas medidas que dicía antes de racionalización da estrutura da débeda pública. Este gasto é aínda inferior ao do ano 2008, é o ano máis antigo no que encontramos un gasto análogo. 110 millóns de euros en 23 frente a 146 millóns de euros en 2008. E como porcentaxe sobre o gasto non financeiro, neste ano, como dicía antes, supón un 0,87% do gasto non financeiro e no ano 2008 supoñía un 1,34%, é dicir, é sustancialmente inferior ao seu peso. De feito, no actual orzamento, e con datos que se poden comparar coas demais comunidades autónomas, Galicia é a terceira comunidade autónoma con menor porcentaxe de gasto en xuros sobre o total do gasto non financeiro. É dicir, estamos entre as tres comunidades que menos esforzo ten que dedicar a pagar xuros. Isto é debido ao noso endevedamento controlado en primeira instancia, en segundo lugar, a nosa racionalización da carteira de débeda. O capítulo 4 experimenta o maior crecimento porcentual. Tamén é coherente coa mensaxe que acabamos de dicir. A intensidade das axudas ás persoas e ás familias implican un aumento das transferencias das subvencións e das axudas correntes, como amosan o capítulo 4, que crece un 11,8%, porque inclúe gran parte destas medidas de apoio a familias e empresas para axudarlles coa alza de precios e que posteriormente explicarei. E volvemos a reforzar os gastos de capital. Os gastos de capital medran os investimentos reais un 9,3%, medran con forza, e as transferencias de capital algo menos. De media, entre os dous, un 8,5 máis, como dixo o presidente, o vindeiro exercicio disporemos de 2.772 millóns de euros máis que o ano pasado para investimento. Deste xeito, o esforzo investidor acumulado nos 3 anos desta legislatura supera os 7.700 millóns de euros. Para o vindeiro exercicio, un ano máis, reforzamos, como dicía antes, tanto o gasto social tradicional en sanidade, educación e políticas sociais como o gasto para o fomento de emprego. Levamos facendo así exercicio tras exercicio nos últimos anos, porque é a parte fundamental das nosas competencias. Un ano máis dedicaremos á sanidade pública máis recursos que nunca. 4.967 millóns de euros, 384 millóns de euros máis. Dedicaremos ao ensino público máis recursos que nunca, 2.795 millóns de euros, 100 millóns de euros máis. Dedicaremos a políticas sociais máis recursos que nunca, 1.164 millóns de euros, 177 millóns de euros máis. E dedicaremos a emprego máis recursos que nunca, 443 millóns de euros, 48 millóns de euros máis. Con este redobrado esforzo en gasto social para o ano 23, este ano será de novo o ano de gasto social máis elevado da historia da Comunidade Autónoma, dos 42 orzamentos da Comunidade Autónoma. En total, haberá 9.368 millóns de euros para sanidade, ensino, políticas sociais e emprego. Un aumento, tamén xa o indicou o presidente, de 709 millóns de euros. Desta forma, 3 de cada 4 euros do orzamento para o 23 irán dedicados a sanidade, educación, políticas sociais e emprego. No que refire ás principais liñas de actuación que recollen os orzamentos, que é realmente importante, porque as cifras así en xeral abstractas permítenos apreciar o marco xeral das nosas contas e a súa sostibilidade. Dende que comezamos a preparar e deseñar os orzamentos, tivemos ben claro, como Goberno galego, que tiñamos que priorizar 5 liñas de actuación, con múltiples medidas e plans para acompañar as familias e empresas nesta conxuntura de alza de prezos e con medidas para impulsar a competitividade. Por iso, os orzamentos da 23 incluen un conxunto de medidas de impulso con 5 liñas de actuación priorizadas cun reforzo de máis de 500 millóns de euros, que son as seguintes: medidas de apoio á protección ás familias e ás persoas máis vulnerables, medidas de aforro e eficiencia enerxética, medidas de dinamización económica,
medidas de protección do medio ambiente e contra a seca e o cambio climático e medidas de fortalecimiento dos servicios públicos, en especial dos servicios públicos fundamentais. Pensamos cada unha destas prioridades. Apoio ás familias e ás persoas. É a primeira liña que nos plantexamos porque as familias de rendas medias, especialmente baixas, son as que menos capacidade de reacción ten fronte a esta importante subida de prezos. O Goberno galego ten que axudar máis que nunca as persoas que están a pasalo mal por estas dificultades. En total, reforzamos un conxunto de medidas entre as que destacan o reforzo do bono social térmico, que beneficiará a 64.000 familias con 22,7 millóns de euros, o bono social eléctrico, que beneficiará a máis de 6.000 persoas beneficiarias con 4 millóns de euros, un incremento do importe das prestacións da Risga, das axudas de inclusión social e das pensións non contributivas en liña co incremento do custe da vida, gratuidade das escolas infantís, ampliación dos bonos de alugueiro, que acadan os 25 millóns de euros, o aumento do bono familia escola, que facilitará axudas para material escolar aos escolares galegos para o vindeiro ano, ampliando a base de reparto das axudas, o apoio ás familias acolledoras e as axudas tamén para acceder á vivenda, a parte do bono alugueiro, entre os que se atopan o aumento do aval ata o 20% das hipotecas para menores de 36 anos para a súa primeira vivenda. Un segundo grupo de medidas son as que tentan axudar a paliar o incremento dos prezos do custe da enerxía, axudando a familias e empresas a modernizar e adaptar as súas instalacións enerxéticas para depender menos para xerar menos incremento de custe nos recibos de enerxía que estamos a vivir nestes días. A segunda liña, por tanto, busca favorecer e impulsar este aforro e eficiencia enerxética de xeito acelerado, cunha serie de actuacións que contribúan a ter vivendas e empresas máis eficientes e fontes de enerxía diversificadas, para así garantir mellor o suministro con custes razoables. Entre estas están duplicamos as achegas para impulsar as actuacións de aforro enerxético entre as familias e as PEMES, axudas para instalar sistemas de biomasa en vivendas, para o fomento do autoconsumo e sistemas de almacenamento, con 23,3 millóns de euros e 56 millóns de euros respectivamente. Ampliación das axudas de rehabilitación de vivendas para mellorar a eficiencia enerxética do noso parque de vivendas, que chegan ata os 35,7 millóns de euros. Aumento do bono enerxía PEME. Melloras na eficiencia enerxética das nosas empresas como as de Sogama. Incremento dos fondos para a renovación dos electrodomésticos. Impulso da mobilidade sustentable. Plataforma experimental para a enerxía eólica mariña. E tamén, como dicía, o reforzo da nosa previsión e medidas de aforro nos nosos servicios públicos autonómicos, porque se ben aconsellamos aforrar aos cidadáns, tamén somos os primeiros que tomamos cumprido exemplo das nosas recomendacións e aprobamos un plan de eficiencia enerxética, pero tamén renovando o Redesga, pero que sen embargante suporá un forte incremento de custe polo aumento de prezo da enerxía. A seguinte liña que compre salientar é a liña de dinamización económica. Frente ás fortes incertezas que xera o cadro macroeconómico actual e a contorna mundial, o debalo dos nosos principais socios económicos, pode verse como Alemanha e Italia entrarán en recesión o ano que ven, Francia medrará apenas un 0,7%, e nós manteremos esa senda de crecemento apoiada no consumo público e no investimento. Pois ben, a terceira liña permite tamén axudar as empresas a superar esta situación mediante unha serie de actuacións que contribúan a dinamizar a nosa economía neste momento de ralentización. Queremos promover medidas que axuden a emprendedores, autónomos e empresarios a manter empregos e a incrementar a súa competitividade. Facer deste momento de crise un factor de ganancia de competitividade. Algúnas destas medidas son o programa Impacto Autónomo, que apoiará autónomos con rendas medias e baixas para manter a súa actividade económica e emprego e soportar mellor o incremento dos custes de produción. Terá como objetivo 25.000 beneficiarios e un custe de 30 millóns de euros. O plan Completa Transfire
un plan de colaboración público-privada para a transferencia de coñecemento desenvolto pola Axencia Galega de Innovación, con 22,5 millóns de euros, o plan de reforzo da competitividade de áreas afectadas polo peche das centrais térmicas, con 19,8 millóns de euros, o reforzo dos programas de emprendemento, o plan Retorna a Emprego, para axudar a todos aqueles galegos que queiran retornar á nosa comunidade autónoma e emprender a que podan facelo, conselación de peaxes en estradas autonómicas, o reforzo de axudas para o sector da pesca para a súa comercialización e internacionalización nestes intres que tanto se precisa polas decisións complicadas que se están a tomar dende a Comisión Europea, o reforzo tamén das axudas ao sector agroalimentario e outro tipo de diferentes axudas sectoriais que tamén se reforzarán. O seguinte gran bloque de prioridades de gasto é o que recolle as medidas de apoio o de loita contra a seca e o cambio climático e apoio ao medio ambiente. Despois do ano que acabamos de pasar, con unha importante seca no verán, con unhas cifras de pluviosidade que non se veían en moitos anos, a cuarta liña de actuación non podía ter outra finalidade que a medioambiental, prestando unha especial atención á loita contra a seca para afrontar o cambio climático. Para isto queremos mellorar a xestión dos nosos recursos naturais e a auga e as nosas masas forestais son unha parte fundamental destes recursos naturais e son clave para ter un territorio sustentable. Podemos sinalar, entre outras, un plan de loita contra a seca que impulsará Augas de Galicia, dotado con máis de 11 millóns de euros, un plan de mellora da prevención de vixiancia e loita contra os lumes, con ampliación do tempo de traballo das brigadas de máis de 9 meses e creando novos equipos de persoal especializados, adicando a esta función máis de 15,2 millóns de euros, axudas para a mellora da xestión de residuos, adicando a esta finalidade 17,7 millóns de euros, a recuperación integral do territorio afectado polos incendios forestais deste ano, melloras na silvicultura e en silvicultura para apoio a soutos e frondosas, reforzo de apoio para compensar os danos ocasionados pola fauna, plan de recuperación, como dicía antes, de soutos e frondosas, aquí repito a medida, disculpádeme, e apoio aos concellos para roza e mantemento de franxas e vías. Tamén fortaleceremos os servicios públicos. Nunca nos esquecemos desa función que asinalo de última, pero podería tela citado en primeiro lugar. Esta quinta liña de actuación ten como obxectivo unha prioridade que non é nova, senón que este Goberno a leva a cabo en cada orzamento. Estou a referir ao fortalecemento dos servicios públicos. A prioridade ten que ser, en cada exercicio, unha mellor sanidade pública, unha mellor educación pública e uns mellores servicios públicos. E cando digo mellores, me refiro a que acaden uns mellores resultados. Para o cal tamén son necesarios máis recursos. Entre as medidas que compre destacar está a terceira anualidade do Fondo de Garantía de Infraestructuras Sanitarias, que, como se indica aquí, acadará 384 millóns de euros de dotación acumulada nestes 3 anos, desde que se creou o fondo. Perdón. Que, como saben, financian a modernización de infraestructuras sanitarias tanto en grandes hospitais como en CIS, Centros Integrais de Saúde. A ampliación e novas dotacións para centros de atención primaria e o reforzo do persoal de atención primaria, ao que adicaremos 33,4 millóns de euros. A ampliación das políticas de saúde pública, ampliando tamén os programas de cribado e a cobertura de vacinación autonómica, como tamén se ten anunciado, adicando a estes recursos máis de 31 millóns de euros. A creación de un centro de protonterapia de referencia nacional, a creación dun centro de producción de medicamentos avanzados. No eido educativo, o impulso do plan de investimentos sanitarios con novas infraestructuras de docencia e investigación para as nosas universidades, un plan de equipamentos innovadores para centros de formación profesional e atención á educación en diversidade e equidade. Tamén no eido social, a parte das contías xa indicadas de axuda ás familias e ás persoas, duplicaremos a atención en servicios de teleasistencia para ampliar
e ampliaremos a axuda no fogar. Crearemos, consonte o que tiñamos acordado, coa FEGAM, o itinerario de aumento de prezo por hora acordado coa FEGAM, que tamén se reforzará polo incremento dos prezos. Crearemos, reformaremos e ampliaremos centros, axudaremos a reformar os centros municipais para maiores. Crearemos tamén novos centros de cuidados intermedios e ampliaremos e manteremos as casas niño e as casas do maior respecto ao número que existen actualmente. Continuando coas políticas iniciadas xa dende hai moitos anos nestas áreas, nas áreas de casas niño e casas do maior, en poboacións que non ten unha masa crítica, en povos que non ten unha masa crítica de poboación para crear establecimientos de maior tamaño. Por tanto, esas 5 liñas son as que recollen as principais actuacións das que xa acabo de describir, realizar unha descripción sucinta e que serán ampliadas por cada conselleiro seguro nos vindeiros días. Compre agora falar de futuro. Con estes orzamentos non só pensamos a un ano vista, senón que o facemos mirando cara ao futuro. Estas 5 liñas prioritarias de actuación están perfectamente encaixadas na planificación deseñada no Plan Estratégico de Galicia 2030, que, como saben, ten estes 5 eixos: reto demográfico, medio ambiente e cambio climático, competitividade, cohesión social e territorial e gobernanza, mellora da gobernanza. De feito, os orzamentos para o ano 23 son os primeiros en clave de Galicia 2030, nos que se inclúen as prioridades dos eixos e obxectivos estratégicos da folla de ruta que temos trazada para esta década. En resumo, a Xunta vén de aprobar uns orzamentos para 2023 que son os máis altos da historia, pero isto non é o máis importante. O máis importante é que recollen as medidas que permitirán acadar o impulso que Galicia precisa neste momento. Uns orzamentos que priorizan as familias, as empresas e os sectores máis vulnerables fronte á alza de prezos, que buscan dinamizar a economía nun momento de ralentización, que pretenden fomentar o aforro e a eficiencia enerxética, que apostan por medidas medioambientais e de loita contra a seca e o cambio climático, que fortalecen a sanidade, a educación, os servizos sociais e o resto dos servizos públicos, cun modelo orzamentario que aposta por máis gasto social, menos impostos, máis investimento e menos débeda, e que non só pensa nos orzamentos anuais, senón que pensa no futuro a través do Plan Estratégico de Galicia 2030. En definitiva, o Consello da Xunta aprobou os orzamentos de impulso que Galicia precisa e que serán entregados no vindeiro xoves no Parlamento para que inicien a súa tramitación. Moitas grazas. Sí, conselleiro, eu tiña varias cuestións. A primeira delas quería saber se teñen calculado o aforro que suporá a conxelación das taxas a que facía referencia anteriormente, a conxelación das taxas e dos prezos públicos. Pois a verdade é que non teño dato aí. O dato que aparecía é o capítulo 3 agregado e é unha mistura de aumento en número de tasas e de baixa e de conselación no prezo, pero non teño o detalle porque o capítulo 3 é unha mezcla de tasas e de prezos públicos e o que se conselan, que é o que podemos facer na lei de orzamentos, son as tasas administrativas. A maiores de outras tasas que xa temos conselado e que xa se anunciaron convintemente, como é as tasas universitarias e, evidentemente, a eliminación das tasas das escolas infantís. Falaba tanto vostede como presidente da Xunta de que son os presupostos máis sociais da historia. Hai uns meses suprimiuse a tarxeta básica que permitía a moitas familias vulnerables chegar a final de mes. Non se plantexaron en ningún momento implantar algunha medida desas características, tendo en conta que a inflación está complicando moito a vida en moitos fogares? Sí, certamente, como dices, a inflación está complicando moito a vida dos fogares con menos recursos, que ademais son os que menos defensa ten fronte a este incremento de prezos, pero tamén é certo que os incrementos que se recollen as diferentes políticas sociais, en especial a poboación en risco de pobreza e exclusión, superan con moito
a dotación que tiña esa medida e que agora sí que pensamos, despois dunha reflexión, que non era o intre de replicar esa medida, posto que outras medidas, como as axudas de emerxencia social, o propio incremento da risga e outras axudas puntuais, así como as axudas a determinadas asociacións que traballan con poboación en risco de exclusión, como dicía antes, sobrecompensarán con moito os importes adicados á pasada tarxeta a que facías referencia. Que vostede ten todas as cifras, prácticamente todas na cabeza que estaba traballando últimamente. Si me gustaría saber si estes presupostos recollen algún proxecto destacado para Santiago, para a capital de Galicia, para o vindeiro ano. Para o vindeiro marco, cando falei de sanidade xa dixen dous importantes, a creación dun centro de protonterapia de referencia nacional e a creación dun centro de produción de medicamentos avanzados CAR-T que se estarán aquí na propia cidade de Santiago e logo, a nivel de proxecto, eu podo ter na cabeza as cifras macro, pero a verdade é que teria que facer un repaso que seguro que hai máis proxectos para facer na capital de Galicia. E aproveitando a súa presencia nesta rolda de prensa, quería preguntarlle porque hai un profundo debate nestes momentos entre diferentes cidades galegas, en concreto Santiago e A Coruña, que se están a posicionar para albergar a sede da Axencia Española de Inteligencia Artificial. Si me gustaría saber cal é a posición da Xunta de Galicia, máis alá de querer que esa axencia se instale en Galicia, cal é a opción pola que aposta a Xunta de Galicia, Santiago ou A Coruña? A opción pola que apunta a Xunta de Galicia é aplicar a inteligencia natural, non artificial, e apostar pola ubicación que teña máis probabilidades en base aos criterios que aprobou o Goberno de España para traer a Galicia a sede da Axencia Estatal de Inteligencia Artificial. E por iso traballamos con nodo constituído ao efecto que seleccionará a candidatura idónea en función desas características aprobadas polo Goberno e nos indicará ou nos asesorará sobre cal sería a que ten máis probabilidades de traer para Galicia esa sede e nós escoitaremos con moita atención esa recomendación. E a min sí que me gustaría que os alcaldes deixaran a un lado os localismos e que tamén aplicaran esa inteligencia natural para conseguir que Galicia teña unha candidatura forte que consiga traer a nosa comunidade autónoma esa sede da Axencia de Inteligencia Artificial. Sí, nós temos o noso calendario e o cumpriremos a raxatabla, é dicir, nos vindeiros días seguro que o nodo terá elaborado ese informe no que indicará cal é a sede que ten máis probabilidades e a partir de aí o Goberno de Galicia decidirá. Bos días, conselleiros. Esta mañá publicou o BBVA unhas previsións de crecemento para as comunidades autónomas sensiblemente máis baixas das que se falaron hasta agora, que sitúan a Galicia nun crecemento do 0% no 2023. Quería preguntarlle que credibilidade lle das as cifras e de cumprirse como influirían nas contas que nos presentaron hoxe e que marxe de maniobra ten a comunidade se se chega a ese escenario para operar. Ben, moitas grazas pola pregunta. Nos estamos atentos sempre a todas as previsións de crecemento de todas as institucións de prospectiva. Normalmente damos máis importancia ás públicas que ás privadas. É certo que as previsións do BBVA sempre ten un sesgo á baixa respecto ás nosas previsións que logo a realidade non confirma, non? Pero nos creemos nas nosas previsións, nos non elaboramos as previsións, as elabora o noso Instituto Galego de Estatística, que ten a total confianza do Goberno da Xunta, e logo a sometemos ao escrutinio da AIREF, que, como acabo de dicir, avalou as nosas estimacións e, como indiquei antes, tamén temos unhas previsións que están no rango medio das previsións de crecemento para o vindeiro ano. Por tanto, estamos tranquilos co noso cadro macro, que é un cadro consistente. Tamén é certo que estamos nun intre de ampla incerteza, está todo a mudar de xeito moi rápido
na nosa contorna e todo pode mudar, pero a día de hoxe as nosas previsións, o noso cadro é excepcionalmente consistente e o risco de que afecte as contas públicas é mínimo. É dicir, podo confirmar que executaremos o orzamento que acabo de presentar. Sí, conselleiro, falando do tema das axencias, non sei se Galicia ten algunha previsión de dotar algunha outra sede como a da Axencia Aeroespacial ou a da Saúde. Se me pode decir algo neste sentido, é unha cuestión dos presupostos, dedican a atención primaria 33,4 millóns de euros, se non me equivoquei. Non é unha cuantidade moi pequena tendo en conta os problemas que vive este nivel asistencial. Grazas. Sí, comezo polo máis importante, que a primaria, 33,4 millóns de euros adicionais. Ao que se refire basicamente aos capítulos 1 e 6, persoal e investimentos, pero tamén medran o capítulo 2 de gasto en bens e servicios en primaria, con novos pequenos equipamentos, e tamén incrementaré o capítulo 4. Non teño aquí exactamente a cifra, pero os importes nos que incrementa a primaria son superiores. Tivemos especialmente cuidado, dada a sensibilidade que existe neste intre respecto á primaria, de orzamentar ben a primaria e os sergas no seu conxunto. No da serie vai me permitir, no da sede de novas axencias vai me permitir que me remita a futuros consellos cando se toque o tema, porque non lle podo respostar, non teño información. Sí que teño da sede de inteligencia artificial, porque esencialmente me toca como responsable en última instancia da Antega, que está escrita a Consellería de Facenda, e como seguidor deste proceso, non? Pero das outras sedes todavía non sei, sei que se está traballando, pero non sei o alcance destes traballos. Sí, yo quería preguntar por la reunión en la que ayer se presentaron los presupuestos a la FEGAM, que al término pues, se mostró muy crítica porque no hay un aumento de la partida base del Fondo de Cooperación. Si está dispuesta la Xunta a modificar eso, como le pidió a la FEGAM. Bueno, isto é unha presentación de orzamentos, ten que someterse ao seu debate e aprobación no Parlamento. O que sí que eu estive nesa reunión, o que lle podo dicir é que efectivamente o FCL, o Fondo de Cooperación Local, aumenta en 17 millóns de euros, o fondo base adicional, e a maiores hai que engadir outros 4 e pico, 5 millóns de euros de liquidación, por lo tanto, é un incremento importante, correspondente ao incremento da recadación dos capítulos 1, 2 e 3, como preceptúa a súa normativa dos ingresos da comunidade autónoma, é dicir, os ingresos tributarios, e que a nosa proposta foi, igual que facemos coas persoas, axudar aos que máis o necesitan. E os que máis o necesitan son os concellos que ten menos marxe de maniobra. Por eso se recolle no fondo adicional. Propusimos unha serie de actuacións que son obxectivas, son actuacións, se ven ao fondo condicionado, sí que a Xunta a veces lle interesa incentivar determinadas actuacións e terá en especial consideración os investimentos que se fagan en materia de eficiencia enerxética, de obras de abastecemento, como dicía antes, que son consistentes coas políticas que está implementando a Xunta dentro das súas competencias, e non se nos formulou, agase esa protesta, ninguna alternativa. Por tanto, pois eso será o que recolla a Lei de Orzamentos en primeira instancia. Pois se non tedes ninguna pregunta máis. Sí. Es para Informativos Telecinco, muchas gracias por respondernos. Insisten mucho en que quieren mantener la deuda, quieren ser la comunidad con menos deuda.
¿Creen que con todas esas medidas de rebaja de impuestos y mantención de la deuda, creen que será suficiente para ayudar a las familias con más necesidades en un año tan complicado? Bueno, es que lo decíamos al principio, agotamos el techo de gasto, por lo tanto, todos los recursos que se pueden poner a disposición los vamos a poner y casi 10.000 millones de euros son para gasto social, por lo tanto, muy dirigido a las familias y 128 millones de euros dirigidos, 128 millones de euros de ahorro fiscal añadido a los que vienen de otros años, que van a incidir básicamente en las familias, porque muchos vienen de la bonificación a las familias numerosas, de deflactar los primeros tramos donde hay más contribuyentes y por lo tanto más familias. Bueno, desde luego, dentro de nuestros recursos vamos a hacer todo lo posible. Muchísimas gracias. De nada, gracias.